O presidente da Xunta presidiu hoxe a presentación do proxecto futuro para a sanidade pública de Ourense. Ali Feijó destacou o compromiso co futuro da sanidade pública cun investimento de case 120 millóns de euros para ampliar o chugo e construir un centro integral de saúde na cidade. O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijó, resaltou o seu compromiso co futuro da sanidade pública de Ourense, cun investimento de case 120 millóns de euros para ampliar o complexo hospitalario e construir un centro integral de saúde na cidade. Durante a presentación do proxecto futuro para a Sanidade Pública de Ourense, Feijo salientou que o novo chuo contará cun 47% máis de superficie tra a construción de tres edificios, un de hospitalización coa reformado Hospital Materno e Infantil, outro ambulatorio e outro administrativo. Ademais de licitar esta parte da ampliación, o titular do goberno galego destacou tamén a aprobación esta semana da segunda fase do plan funcional para construir un edificio administrativo e un novo edificio ambulatorio. Este é un momento de infraestructura sanitaria. E digo que este é un momento de infraestructura sanitaria non porque estea en Ourense comprometendo unos 120 millóns de euros que debemos de sumar os 40 e pico millóns de euros que xa executamos no edificio anterior. Por tanto, unos 160 millóns de euros. Con 160 millóns de euros se poden facer moitas estradas, por suposto. Pero digo que un momento histórico, porque neste momento estamos en obras no novo hospital de Ferrol. Estamos en obras no novo hospital de Pontevedra. Estamos na fase cero de un novo hospital da Coruña. En Santiago, Estamos traballando na ampliación e espero poder presentar o proxecto constructivo e a licitación da obra nos próximos meses, dende logo este ano. No tocante ao Centro Integral de Saúde que se construirá no solar ocupado actualmente polo Novoa Santos, aseverou que o novo CIS permitirá unificar o PAD coa atención ordinaria, sumar un circuito específico para pacientes infecciosos, contar con a sala específica de diagnóstico por ultrasons e a área de radiodiagnóstico, e ampliar programas para pacientes crónicos e multipatolóxicos e outros de rehabilitación integral. O presidente da Xunta incidiu en que este proxecto forma parte da aposta pola renovación integral do Servizo Galego de Saúde, que na provincia inclúe a construción ou reforma de 14 centros de saúde máis. O noso objetivo é dicir que esta ampliación é unha ampliación continuada. No mesmo xeito que cando empecemos unha obra, que esta, temos xa que ter preparado a licitación dos proxectos constructivos das seguintes obras. E por iso, hoxe nos vimos a comprometer a licitar os proxectos constructivos do edificio ambulatorio e do edificio de servidos centrais, docencia, administración, etc. Para que? Para deixar comprometido presupuestariamente el licitado supoño que aproximadamente dentro de un ano, cando nos entreguen o proxecto de estos dous novos edificios, podamos no ano 23 empezar a obra dos edificios de ambulatorio e de servicios centrais. Nesta mesma liña afirmou que a administración autonómica está a avaliar a posible construción dun novo centro de saúde no Carballiño ou a ampliación do xa existente.